Que tal como están en mércores e xa falta pouquiño para que sexa esa carreira pedestre popular que organiza esta casa. Será o domingo, como sempre, o último domingo de outubro. Xa van máis de 5.000 inscritos entre adultos e nenos. Imos facer un repaso de como están as cousas. Na pasada edición da carreira pedestre foron alrededor de 6.000 os atletas inscritos para formar parte da proba. Para este domingo, na que será a 35ª edición, levanse contabilizados 2.200 dorsais entre os escolares e máis de 3.000 entre os adultos, polo que o número de participantes supera xa a cifra dos 5.000 e agárdase aínda o último arreón das últimas horas. A carreira partirá, como sempre, ás 10 da mañá dende a avenida de Xoán 23 e ás 11 no caso dos escolares. A organización repartirá 14.000 euros en premios nunha proba que ten como favoritos este ano o gañador da anterior edición, Hassan Lequili, o Arzuán Lolo Penas e o campeón galego de 10 km en ruta, Alejandro Fernández. Esa carreira pedestre que organiza esta casa, o Grupo Correo Gallego, vai unida a El Corte Inglés, un colaborador principal. Temos hoxe aquí o director de comunicación do Corte Inglés en Galicia, Pati Blanco. Pati, benvido. Hola, moitas gracias, bons días. Imos comezar falando desa colaboración. Cal é a implicación que ten o Corte Inglés nesta carreira? Bueno, a implicación do Corte Inglés, desde que estamos en Santiago, vamos a facer 15 anos da nosa presencia na cidade, levamos 14 na carreira, e decir que é unha implicación total no sentido de ter un contacto directo co público participante da carreira a través dun despliegue grande de inscripcións que facemos para as inscripcións no propio centro comercial, con, non só recursos humanos, sino tamén recursos promocionais para incentivar a que a xente se inscriba, se participe na gran cita do atletismo popular galego, non? Entón, eso nos permite, precisamente, ao longo de casi que 20 días de promoción, estar en contacto directo cos participantes, non? Tanto no ámbito do público adulto, do público, por decirlo, tanto federado ou non federado, como tamén dos colexios, dos centros escolares que xa van retirando as súas inscripcións. Particularmente, que te chama máis a atención? O que é a parte profesional, digamos, da carreira ou a parte popular? Bueno, a mí particularmente chamame máis a atención a parte popular. De alguna forma é o que tamén de forma máis directa está relacionado ca filosofía de patrocinio del Corte Inglés, non? Sempre parámonos máis nas actividades de base, nas actividades promocionais, nas actividades tamén de canteira, non? De alguna forma o que nos apostamos por iniciativas que dinamicen a sociedade, neste caso a través do mundo do deporte, e tamén que teñan un reflexo nos podemos proxectarnos nelas, non? Porque tamén non podemos esquecer que temos un departamento importante de deportes onde o mundo do atletismo ten o seu protagonismo e que se viste de largo, por decir de algún xeito, con motivo desta carreira, porque estando tamén temos uns antecedentes moi importantes, porque estivemos participando no programa previo de Corresán, que de alguna forma que pretendía tamén a través desas carreiras pequenas, ir animando a xente a medir as súas posibilidades para participar na gran gala do domingo, non? Esa implicación do Corte Inglés na carreira foi sempre máis ou menos a mesma ou foi evolucionando ao longo das edicións? Bueno, nos un pouco nos puxemos ao servicio da organización, quixemos ser parte da propia carreira, non simplemente estar vinculado a mesma a través dos soportes publicitarios, non? E da nosa propia imaxe, non? Queremos de alguna forma poñernos a disposición da propia organización con os seus recursos, os programas informáticos, etc. Entón, fomos evolucionando a medida que tamén a propia carreira evolucionou, non? Estamos en sentido moi satisfeitos, non, de ir da man do Correo Gallego neste tema. Non sei ese sistema informático para as inscripcións se é propio, desenvolvido propiamente polo Corte Inglés? Sí, ademais é exclusivo para a carreira, ademais, o noso propio equipo de xente implica, unha forma de decir, unha parte que non é visual, non? No que estamos participando, que, do punto de vista técnico, tamén sempre seguindo as directrices, lóxicamente, dos organizadores, dos entendidos deste mundo, non?
Van 35 edicións desta carreira. Que valoración podemos facer, dende o teu punto de Bueno, eu vista? penso que o dice todo, non? Falar dunha actividade deportiva que leva 35 anos, pois penso que ten un peso, unha forza suficiente como para falar da número 1, non? Do atletismo galego. Penso que é a referencia para todos nós. Eu que se como galego xa coñecía a carreira de moitísimos anos, non? Por outro tipo de vínculos profesionais, pois sempre fui un testigo dese crecemento e desa referencia que ha sido para todos, non? Entón, penso que simplemente máis é o modelo que representa a propia carreira, de como pode convivir o aspecto escolar dos participantes, co aspecto dos aficionados, co aspecto dos profesionais, e incluso dos pseudos profesionais, non? E creo que tamén, sobre todo, pois que está moi arraigada, non simplemente na propia sociedade galega, sino que arraigada pois, no ámbito noroeste, porque temos aquí que moita xente ven a Galicia, ven a Santiago en concreto para participar nesta carreira pois, de moitos puntos de España, de Portugal, incluso pois, hai atletas de outros países, non? Tamén de africanos, etc. Non? Que a mellor pois, xa veñen por o tema competitivo, non? Pero sí que esa proxección que dá a carreira, unha carreira pois, moi internacional en ese sentido, non? Que recordos se che pasan pola cabeza cando pensas na carreira? Porque sempre estás tamén na Praza do Obradoiro, cando é Sí, a sí. entrega de premios, non sei que Bueno, imaxes. sobre todo o que si o que ven á memoria sempre esa imaxe máxica que representa e que só pode darse aquí en Santiago, esa exclusividade que na carreira que ver enchida a Praza do Obradoiro de atletas peregrinos, non? Por decirlo de unha forma, non? Rompe esa paisaxe tradicional de turismo, de xente que ven a catedral ou a peregrinaxe a Santiago, pero ese día pois ver a xente vestida de curto, onde o mundo do deporte é protagonista, que sempre tuve moita vínculo a ese mundo, pois realmente me sinto moi casi como emocionado, non? De ver ese contraste do patrimonio histórico da pedra co mundo do deporte, non? E penso que é unha imaxe moi exclusiva. E logo tamén pois moitísima xente, xa xeneracións de xente, incluso xente coñecida do mundo público galego que participa, que anímase a estar presente, casi como algo que vai no prurito de cada quen, de decir, bueno, pois aparte de facer moitas cousas, ter varias facetas, pois tamén puden correr nesa carreira, é casi como un obxectivo persoal, non? Pois como curiosidade, non sei Pati Blanco se participou algunha vez, Non, ou non aínda lle non, tocou. aínda non, aínda non. Tamén moitas veces tiña a dificultade de poder compatibilizar as miñas obrigas co feito da participación, pero bueno, non esquenzo esa posibilidade. Ademais, o domingo, que, como decía, estarás ali na entrega de premios, como cada ano, Sí, creo que sí. tes un domingo axetreado. Bueno, sí, coincide que é un domingo con moitas actividades, bueno, teño que desplazarme por outros puntos de Galicia, pero bueno, a miña cita e compromiso, sobre todo non a miña, do Corte Inglés, que a carreira pedestre popular do Correo Gallego de Santiago, pois é unha cita e un compromiso ineludible, non? Además que estamos encantadísimos precisamente porque nos sentimos parte dela, non? Entón sí que estaremos, como levamos desde que estamos en Santiago 14 anos, estaremos o domingo, 14 domingo de 14 anos, pois presentes na Praza Obradoiro. Podemos decir que terá longa vida esa alianza nesa carreira. Eu creo que sí, mentre exista a carreira, nós estaremos vinculados, se nos deixan, se nos permiten ese oco maravilloso que temos desde que estamos aquí, cando plantexamos a nosa posibilidade de estar, bueno, fruto do diálogo permanente que tamén mantemos co Correo Gallego, de iniciativas, de ir xuntos de moitas cousas, pois a carreira para nós é un vehículo de relación permanente, sobre todo de evolución e de exemplo, non? Decir, de como se poden facer as cousas, donde se respetan os intereses xerais, pero tamén os intereses de cada quen que poden estar perfectamente proxectados na organización da proba. Os últimos datos, a cousa vai medrando por momentos, pero os últimos xa nos decían que pasa as inscripcións dos 5.000 apuntados, dos 5.000 participantes entre adultos e nenos, xa podemos decir que é unha boa cifra, aínda que sabemos pola experiencia que nos últimos días acelérase un pouco. Sí, acelérase, porque lóxicamente se despexan as dúbidas da xente e por outra banda tamén o factor do clima sempre é un condicionante, porque moitas veces hai xente incluso que está inscrita e a hora de participar pois bótase atrás porque por a choiva ou por outras circunstancias, pero bueno, parece que esta vez
unha vez máis a complicidade do tempo nos vai acompañar. Bueno, pois se Novo non, tempo. se non fallan as previsións, vai a estar un día estupendo para ir, e hai que avisar tamén que ese domingo cadra o cambio de hora para que non se despiste ninguén. É verdade. E Pati Blanco, moitísimas grazas por vir ata aquí a contarnos as túas impresións da carreira. Vémonos o domingo por aí. Vémonos o domingo, moitas gracias a vos. Moitas gracias. E nos voltamos cos deportes o luns. Mañá e pasado mañá haberá unha programación especial por mor da Gala dos Gallegos del Año, así que o luns voltamos con máis deportes. Graciñas por atendernos.